A Xunta de Galicia aprobou onte o anteproxecto de lei que regulará a actividade laboral dos arredor de 90.000 empregados públicos que traballan en Galicia. Dixo o presidente da Xunta que esas medidas serán temporais e que foron adoptadas para evitar axustes máis drásticos. Con todo, este novo marco conta coa oposición frontal dos sindicatos que onte saíron ás rúas nas principais cidades galegas. Este é o tema da apertura deste noso faladoiro político doxe, no que contamos con Pablo García polo PSDG. Moi bons días, Pablo. Hola, moi bon día. Ana Pontón, do Bloque Nacionalista Galego, moi bons días. Bo día. Antonio Rodríguez Miranda, polo PPDG, moi bons días. Gracias aos tres por estar aquí con nos. Dixo onte na presentación deste anteproxecto o presidente da Xunta que era en concreto unhas medidas necesarias e imprescindibles. Pensades que é así ou que poderías adoptar outras? Nos, a verdade, non compartimos que o goberno, neste caso a Xunta de Núñez Feijóo, en vez de estar loitando contra a crise, contra o desemprego, o que este atacando dereitos laborais. Este é unha medida que non ten ningún tipo de efectividade para loitar contra a crise, pero que, sin embargo, ten a súa orixe na aplicación de un programa político, de unha concepción política neoliberal. Estamos vendo como o Partido Popular en Madrid aplica recortes moi drásticos nos dereitos dos traballadores e das traballadoras, que é o que está facendo no ámbito da función pública a Xunta de Galiza, non? Eu creo que unha ruptura, ademais de acordos e de convenios que foran negociados cos traballadores e das traballadoras, o Partido Popular pois decide unilateralmente romper con esos acordos e, como digo, aplica unha medida que o único efecto que ten é desregularizar tamén as relacións laborais no ámbito público e que non sirve para loitar contra o principal problema que ten este país, que é o desemprego. Ves aos consellos da Xunta, pódese ver o Consello da Xunta de onte e se ve como este é un goberno sin pulso e sin iniciativa para solucionar os problemas aos cidadáns. Pablo. Bueno, que efectivamente eu creo que se trata dun ataque máis aos servicios públicos, en definitiva, que é o que este goberno ven facendo desde que chegou, desde que leva gobernando, vamos. É dicir, un ataque non só aos dereitos dos funcionarios, dos traballadores, que, por certo, son un segmento da sociedade que xa viña sufrindo ou que xa, de algún xeito, asumeu moitas responsabilidades, moitos sacrificios nesta crisis. Non olvidemos que xa tiveran fai pouco e teñen un recorte no seu salario, e este é un ataque máis aos seus dereitos e é un ataque, ademais, sobre todo á calidade dos servicios públicos, non? Despois, os cidadáns, cando precisamos deses servicios e temos que ir aos sitios donde nos atenden funcionarios, lóxicamente, pois o que facemos é que topamos en falta que ese servicio se prestara con normalidade, que se veña prestando con normalidade, e en definitiva o único que o señor Feijóo ven facendo que é quitando dereitos e quitando servicios que os cidadáns tiñamos adquiridos sin que, por outro lado, haxa ningún tipo de dinamización ni ningún tipo de proposta de crear emprego. A única solución que ten a crise o señor Feijóo é aqueles que teñen emprego baixarlle o salario e baixarlle as prestacións. Antonio. Ben, a min a verdade é que me causa unha sensación rara eso de escoitar que xa os traballadores públicos fixeron un esforzo importante. Certo que é así, pero precisamente que o diga un representante do partido que foi quen desde o goberno lle baixou ese 5% aos traballadores públicos os seus salarios. Evidentemente, se o fai o Partido Socialista, se o fai a esquerda, iso non é recorte dos servicios públicos. Se agora un goberno responsable, un goberno que busca a sostenibilidade, que busca a solvencia da comunidade autónoma nas súas contas, tratando de non tocarlle a retribución dos traballadores públicos porque xa se lle tocou demasiado, entonces ese goberno resulta que rebaixa os dereitos dos traballadores. Claro, iso é o mesmo que vai ocurrir no próximo fin de semana cando se xunten nunha manifestación as organizacións sindicais que neste tema non quixeron nin tan siquiera negociar nin presentaron ninguna proposta alternativa porque o goberno por 2 veces seguidas sentouse nunha mesa para negociar e agora fan movilizacións e dicen que queren negociar, pero xa houve posibilidade de negociar e realmente pois non aportaron ninguna proposta. E este próximo fin de semana vai haber unha folga contra a reforma laboral. E quen se van a xuntar nesa folga? Pois vanse a xuntar esas organizacións sindicales que durante a época do goberno Zapatero non fixeron ningún tipo de proposta e, polo tanto, de alguna maneira convértense en corresponsables da situación que temos e vai estar o Partido Socialista. É dicir, vai estar precisamente quen levou a país a esta situación. Por certo,
levouna tamén co beneplácito de outra forza política que é o Bloque Nacionalista Galego e que durante 5 anos consecutivos estuvo apoiando as políticas económicas do goberno Zapatero. É dicir, agora critican ese modelo e durante 5 anos posibilitaron que o modelo do goberno Zapatero se implantase en España e chegase aos 5 millóns de parados. Esa é a vosa responsabilidade. A mí o que me parece, en todo caso, primeiro, é que esta é unha medida que non ten ningún tipo de efectividade social, só vale para recortar e para decirlle tamén ao conxunto da poboación que as políticas que quere aplicar o Partido Popular son de recorte. E, en segundo lugar, a min tamén me causa certo estupor ver como o Partido Popular critica os recortes que fixo o PSOE, pero xustifica os recortes que fai o PP. Se eran malos e unha liña equivocada, os recortes que facía Zapatero non se poden xustificar os recortes que está facendo o PP. Nós temos moi claro que aquí hai un ataque aos servizos públicos, á función pública e á implantación de un modelo onde cada vez os traballadores e as traballadoras teñan menos dereitos, a igual que sexa no ámbito público que no ámbito privado. E iso non ten nada que ver coa crise. Eso ten que ver con un programa de concepción de que os traballadores e as traballadoras non teñen que ter dereitos. E a min está moi ben que o Partido Popular critique o Bloque Nacionalista Galego, pero os acordos en materia económica se teñen producido entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Reforma do sistema financiero, que é unha peza clave do sistema económico, acordos entre o Partido Popular e o Partido Socialista. O Bloque Nacionalista Galego estivo en contra. O BNG non apoiou nin apoia este modelo económico. Estamos precisamente reclamando que se modifiquen as reglas de xogo, que nas comparten son Partido Popular e Partido Socialista. Entón, a min me parece moi ben que se faga este xogo, pero creo que é irreal. A ver, eu cando dicía antes que os funcionarios públicos, os traballadores da función pública xa habían feito un esforzo, era precisamente porque creo que é así, non se trata de que este poñendo ou de algún xeito dicindo que cando se lle pide o esforzo desde o goberno central ou cando se lle pideu ou cando se lle exixeu ese 5% estuvera mal e agora está peor ou está igual, pero simplemente que xa habían feito ese esforzo e polo tanto que teríamos que buscar outros mecanismos e que teríamos que buscar outras fórmulas de algún xeito para cadrar esas contas, que podemos estar de acordo, ainda que non todo de acordo na rapidez con que hai que cadralas, nin nas formas de cadralas, pois teremos que usar outros xeitos de facelo sin volver a cargar outra vez máis sobre, repito, un segmento da sociedade importante que xa fixo ese esforzo. Pero vou máis alá no sentido de, sendo eso grave, do que repercute despois para os cidadáns, do que nos vai repercutir eso como cidadáns no noso día a día, nos servicios que nos presta a administración, que en definitiva sin deixar de lado, por suposto, que lle afectan as súas vidas os funcionarios, tamén nos afecta o resto de cidadáns que ese servicio. E aí o señor Feijóo, pois temos unha todos os días estamos escoitando que está recortando, que vamos á cabeza de recortes, e resulta que despois, cando sale un dos conselleiros ou cando se lle pregunta por calquera dos ámbitos, todos son imprescindibles e non se tocou nada. Entonces, eu creo que levamos 3 anos recortando sin que víramos por ahora, como cidadáns, eses recortes para que nos serviron como cidadáns e en que melloramos ou se estamos, porque non nin medramos en creación de emprego, nin temos políticas activas para elo, nin ningún tipo de prestación, en que nos sirveu a nós eses recortes? Pois mire, eses recortes serviron precisamente para que aumentase nos orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia o peso do que son os servicios de relevancia social. Fala de educación, fala da sanidade, fala dos servicios sociales. Discúlpeme. Mire, Pero na súa época, cando vostedes gobernaban en Galicia, sanidade, educación, servicios sociales, non andaba en torno ao 74%, escasamente. Agora supera o 76%. Eso significa que hai un maior esforzo para esas áreas. E por qué? Porque se foi capaz de quitar de outras áreas. Por qué? Porque este goberno, cando chega, o primeiro que fai é reducir o 50% dos altos cargos, é dicir, quitar sueldos de políticos para darlle a prestación de servicios ao cidadán. Cando chega, reduce as consellerías, e agora volve a se reducir, co cual pasamos de 13 a 8. Iso é quitar sueldos de políticos para darlles aos cidadáns. Agora este goberno vai a suspender a percepción do plus dos altos cargos que se aprobou cando vostedes gobernaban en Galicia. Non o poden... Perdonen vostedes. Foi unha proposta do Partido Popular. Votaron. E nós no ano 2008... Pero non o suspenderon. Sí, pero o Bloque Nacionalista Galego no ano 2008... Non suspendémoslo, permítame. Fixeron, suspenderon. Pero si foi Pero diga a verdade. Vamos a decir a verdade sobre o plus dos altos cargos. O plus Nese dos momento altos cargos votouse todo no Parlamento. O plus dos altos cargos... A mí o que me parece que non se pode mentir. Creo que era
o plus dos altos cargos, o plus dos altos cargos entra na lei de función pública, o plus dos altos cargos entra na lei de función pública por unha enmenda do Partido Popular. O Bloque Nacionalista Galego votouna nese momento e rectificou no ano 2008, no ano 2008 o Bloque Nacionalista Galego propuso no Parlamento que se derogara esa norma. Partido Popular e Partido Socialista estuveron de acordo. No ano 2009 volvemos a propoñer a derogación do plus. Vostedes votaron en contra. Cando está no goberno non lle aporta nada aos cidadanos. Mire, eu sinceramente, o plus dos altos cargos, si ten un pai, é o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego leva desde o ano 2008 propoñendo a súa supresión. Hai pouco, hai un mes, acabamos de propoñelo no debate dos orzamentos e o PP votou en contra. Entón, se neste momento se fai unha derogación que é parcial, porque non é unha derogación total, é unha suspensión parcial. A nos parece durante 2 anos, non se vai a pagar. Me parece, claro, que non se poden facer este tipo de manipulacións. Eu agora entendo porque a vostedes algúns se llevan, porque claro, é imposible con vostedes. Ao PP os que lle deberían de preocupar son os que se van a emigrar. Eu creo que a vostedes os que lle se deberían de preocupar é a xente que se vai deste país porque non ten emprego. Si, esos son os que lle deberían de preocupar. Respeteina máximamente. Dixo vostede o que quixo decir. Si, eu escoitei e non a interrumpín. Mire, vostedes propuxeron a supresión. Non. Vostedes propuxeron cando gobernaban, tiñan maioría, non o fixeron. Vostedes propuxeron reducir as retribucións dos directivos das entidades públicas. Propuxeron, non. Este goberno acaba de acordalo no Consello da Xunta precisamente de onde. Non o fixeron. Este goberno reduciu... Un momentinho, por favor. Ana, vostede explicou a súa cuestión con respecto a eso, deixe que responda. Pero xa dixo que era a súa opinión sobre este asunto. Mire, este goberno xa reduciu o 25% da estructura da chamada administración paralela e cando termina a legislatura acadará unha reducción do 50%. Vostedes que fixeron eso, crearon 15 chiringuitos novos durante o seu mandato. Esta é a diferencia. Este presidente costa aos galegos un 18% menos do que lle costaba ao anterior presidente. É dicir, esa é a diferencia deste goberno. Este goberno quitou diñeiro dos políticos e puxo ao servicio dos cidadáns. E os números están aí. E logo vostedes digan o que queiran. Esa é a realidade. Pero eso non... Vai falar Pablo García e cambiamos de tema. Aceptamos o pulpo como animal de compañía. E, por lo tanto, supoñendo que todo eso, ou damos eso incluso por válido, que non é así. As cifras que vostedes dan non é así. O tema que eu lle preguntaba, ou que eu poñía encima da mesa, era que todos estes recortes que todos os días, desde o día 1, desde o minuto 1 do goberno do señor Feijóo, nos sale todos os días e é o único discurso que mantivo e é o único que sexa cal sexa o programa, sexa cal sexa o xornal vemos, a pregunta é para que nos sirveu a todos os galegos, cal é ese aforro, en que foi invertido ese aforro, que a sanidade está mellor. Eso dá igual o que nos digamos aquí, señor Miranda, porque seguramente a xente o interpretará dunha forma partidista. O teme que cada un cando vai o centro de saúde, cando lle toca ir ao hospital, cando lle toca ir a un colexio, cando lle toca ir á administración, ve claramente como perdeu os dereitos, perdeu a asistencia e hai un peor servicio. E iso é o tema. Sirveu para crear máis emprego? Non, destruíse máis emprego en Galicia que antes. Por lo tanto, todos eses recortes, se fosen verdad, en algo se terían que notar, señor Miranda. E o feito é que, hoxe por hoxe, non se están notando nada. Por lo tanto, non debe haber tal recorte. Non debe ser tan grande o recorte. Xa contestou antes o señor Rodríguez Miranda sobre este asunto. Se lles parece, cambiamos para outro, porque nesta última semana estáse falando moito dos movimentos internos dos partidos a nivel de Galicia. E unha das novas políticas do que vai de ano foi a marcha do BNG, un dos seus fundadores, Xosé Manuel Beiras, non sei se agora falaremos con Ana se lle parece así ou non, e tamén está provocando un cruzamento de declaracións. No PSDG hai un ruxe, non se sabe se real ou mediático, sobre unha candidatura alternativa a Manuel Vázquez, e mentres o PP celebra esta fin de semana, dende hoxe mesmo, o seu Congreso Nacional en Sevilla. Comezamos por vostede, Antonio. Que peso vai ter Galicia nese Congreso? Ou xa se conforma con que sexa o presidente do Partido Galego?
Pois mire, eu creo que o punto de partida que é o feito de que o candidato sea un militante do Partido Popular de Galicia, eu creo que é máis que relevante, non é algo absolutamente circunstancial. A partir de aí, pois o presidente que salga será o que define un equipo e que será sometido ao voto dos compromisarios e, polo tanto, ali se verá se efectivamente el considera que debe contar con máis persoas de Galicia. Os militantes galegos están a disposición do presidente, xa o saben, pero nós, desde logo, con ter o presidente estamos máis que satisfeitos, porque vamos a Sevilla non a falar de nomes e de persoas, vamos a Sevilla ao noso Congreso a falar dos problemas da ciudadanía, en ver como efectivamente podemos impulsar a acción dos diferentes gobernos dos que formamos parte en Galicia, en tantas comunidades autónomas e no Estado, para solucionar o problema da crisis, para xenerar actividade económica, para baixar as listas de emprego. Vamos a falar dos problemas de Galicia tamén, porque os compromisarios galegos levan os problemas de Galicia, o problema do naval vai estar presente, o sector agrogandeiro vai estar presente, o sector da pesca vai estar presente. Deso vamos a falar, de propostas para mellorar as condicións da nosa xente. Pediríais que cada un se referise se cinguise ao seu partido para evitar que xa estamos fora de tempo. Pablo, sobre a situación desa posibilidade de que haxa unha candidatura alternativa a Manuel Vázquez, como se vive esta situación? É así, non é así? Que información ten vostede? Home, a posibilidade existe posto que hai un Congreso. E a realidade? Entón, polo tanto, se é o Congreso precisamente para que todas as posibilidades, como vostede chamou, ou todas as alternativas que poida haber se presenten. Eu creo que iso é a normalidade do noso partido, é a normalidade dun partido no que hai debate, no que hai diferentes formas de ver o propio partido e de ver tamén como se articula a sociedade, donde hai distintas sensibilidades e, polo tanto, o normal é que neste tempo, a un mes ou menos dun mes do Congreso, se estén baraxando posibilidades. Ao mellor non sería tan normal que o viñéramos facendo desde fai moito tempo, pero agora é o normal, ou sería o normal, non? Ten información privilexiada? Vai haber algún candidato máis? Home, eu teño información privilexiada da candidatura que eu sei, da outra, lógicamente, seguramente intentarán que sexa o último en enterarme, incluso, non? Ana, como ves a situación do BNG, esa saída de Xosé Manuel Beiras? Digamos que outras saídas, hai algunhas confrontacións, non sei se definido así. Como está realmente a situación dentro do partido? Bueno, eu creo que o Bloque Nacionalista Galego tivo unha asamblea que foi unha asamblea que é un exemplo de participación e de democracia. 4.500 militantes participaron no Congreso. Penso que iso é un síntoma de saúde e de vitalidade dunha organización, amarse, bueno, pois de que logo, unha vez producida pois esa asamblea, onde foi a militancia do BNG libremente quen decidiu liña política e quen decidiu órganos de dirección, as persoas, bueno, pois que non acepten ese resultado e tomen, bueno, pois a decisión de non seguir no Bloque Nacionalista Galego. Creo que nos existe na organización e na dirección unha vontade clara de integración de todo o mundo, de traballar conxuntamente, porque eu creo que ante unha grave crise económica, social, que está destruindo unha boa parte do tecido productivo do noso país, que está provocando que cada vez máis xente teña que marchar, que cada vez máis xente teña menos oportunidades, o que se necesita pois é precisamente unha forza política alternativa que loite contra, eu creo que o noso inimigo, que é o Partido Popular e as políticas de dereita. Moi brevemente, se a unión fai a forza, a desunión fai a debilidade neste caso ou non necesariamente? Bueno, eu non creo que a desunión sexa nunca positiva e creo que en todo caso debilitar o BNG e facerle un favor ao Partido Popular. Moitas gracias aos tres por estar neste faladoiro político e por axustarse tamén aos tempos. Gracias. Bom dia.